señoras e señores, benvidos un venres máis ás Pontes. Hoxe é tempo para botarlle unha ollada a todas as actividades e acontecementos que tivemos nestes últimos 7 días onde o protagonismo é para o noso concello, para os nosos veciños e veciñas e para a nosa actualidade. Unha actualidade que comezamos da man dunha visita, neste caso, da Concelleira de Benestar Social aos campamentos urbanos de verán. Desprazábase ata as dependencias do Colexio da Magdalena, onde 70 nenos e nenas están a participar na quenda de xullo dos campamentos de conciliación. Os campamentos urbanos de verán son cada tempada todo un éxito de participación. Proba disto, témola nas vacantes 0 das 4 quendas ofertadas este ano polo Departamento de Benestar Social, o que vai supoñer que 200 familias da nosa vila conten cunha alternativa de conciliación para non ter que facer equilibrios entre traballo e cuidado dos máis cativos. Precisamente Adil Tania Pardo visitou a pasada semana os 70 nenos e nenas de entre 4 e 12 anos que están a participar na quenda de xullo. A concelleira compartiu tempo con campistas e aproveitou a visita para intercambiar tamén impresións co persoal responsable dun campamento co que se busca axudar as familias das Pontes a conciliar a vida persoal e laboral durante o período estival e, ao mesmo tempo, tratar de desenvolver entre as ponteses e ponteses máis pequenos actitudes positivas e valores esenciais para o seu crecemento persoal. De feito, ao longo destas semanas, nas dependencias do Colexio da Magdalena, os campistas poderán participar en obradoiros de todo tipo, dende artesanía, a cuidado do medio ambiente ou fomento de valores, practicar todo tipo de xogos e deportes e incluso participar en saídas pola vila, con destinos tan atractivos como o lago, o parque municipal ou en torno da Canle Cuarta. Un ano máis, os campamentos volvían ser todo un éxito con prazas esgotadas nas 4 quendas que arrincaban o pasado mes de xuño e que pecharán en setembro, un día denantes do inicio do curso escolar, o que supón máis de 200 nenos e nenas desfrutando desta actividade o tempo que permiten facilitar a conciliación laboral dos seus pais e nais. Seguimos con máis cousas, neste caso con obras, porque avanzaban ao meu ritmo esta mesma semana os traballos de remodelación da Rúa Real. O obxectivo, mellorar estéticamente esta zona e tamén os seus servizos e pavimentos. Coa chegada das festas en honra a patroa, tamén a Rúa Real estivo estes días a poñerse guapa. É que este vial tan emblemático do casco histórico foi sometido a unha remodelación intensiva. Así as cousas nestas últimas semanas, os operarios da empresa Ambientum estiveron a colocar a nova pavimentación desta rúa tras realizar a mellora dos servizos existentes. De feito, neses traballos previos, instalouse unha nova base con leito de area e morteiro de cemento, mantendo os niveis existentes. Outra das melloras foi a dos seus sumidoiros de pluviais, que se adaptaron con novas rellas e cercos. Por outra banda, realizáronse novas liñas de iluminación soterradas pola canalización xa existente, o que permitiu instalar novas balizas para completar a iluminación. Os traballos, que se adxudicaron conxuntamente coa segunda fase de mellora da Rúa da Balsa, implicaron un desembolso de 219.288 euros con cargo á Deputación da Coruña e permitiron lograr que este vial manteña a liña estructural e estética xa presente noutras rúas do barrio, como a Calixón do Trigo, a Rúa Perfolla ou a da Igrexa. En estes días tamén dende a Asociación de Comerciantes e Empresarios Coempo poñían en marcha unha nova iniciativa, neste caso baixo o lema Orgullo Pontés, e por cada 30 euros de compra entregaban nos establecementos adheridos unha fermosa bolsa de tea precisamente protagonizada por algúns dos símbolos máis emblemáticos da nosa vila. Unha campaña na que tamén había premios en metálico. A Asociación de Empresarios e Comerciantes Coempo volvía a retomar esta pasada semana as súas actividades promocionais coa fin de dar a coñecer a gran variedade e opcións de artigos e servizos que temos na nosa vila. Desta vez, baixo o lema Comercio na Rúa, involucraban a máis dunha vintena de establecementos ponteses de roupa, calzado, decoración, complementos ou lentes e que nestes días atrás e por cada 30 euros de compra agasallaron os seus clientes cunha fermosa bolsa de tea de Orgullo Pontés deseñada por Ana Belén Fernández Martel. A semana tamén puxeron en xogo varios cheques agasallo por valor de 200 euros e cuyos gañadores sairán dun sorteo en 3 papeletas cubertas polos clientes con cada en súa compra. A isto hai que sumar que tamén nas redes sortearon outros 2 cheques de 50 euros cada un entre as publicacións das compras da clientela pontesa que máis gústame acumulasen nestes días. É que toda medida é boa para dar a coñecer e impulsar as virtudes e atractivos das nosas tendas de toda a vida, do comercio de proximidade. E máis, se nestes días de festa, a poboación local se incrementa e as opcións de darse visibilidade aumentan considerablemente. E toca entrar xa en capítulo adicado ás nosas festas, porque malia que nestes momentos continúa ese pregón oficial de apertura das festas do Carme e da Fraga, nestes últimos días tivemos unha intensa programación cultural
impulsada dende a Concellería precisamente de Cultura, que dirixe Luna Tenreiro, e que arrincaba da má da terceira edición das Noites do Carme, unha serie de concertos nos que tivemos todo tipo de estilos musicais e incluso de danza, e que arrincaban o pasado venres da man de precisamente os pregoeiros deste ano da Escola de Baile Moderno das Pontes. A Concellería de Cultura volvía a acertar de pleno da man da súa programación para a terceira convocatoria das Noites do Carme e que novamente quixeron poñer en valor a cultura local, a pericia e o facer dos músicos da nosa vila de todos os xéneros e tamén a maxestuosidade dos bailaríns e bailarinas de danza moderna tradicional das Escolas das Pontes, con programa con 6 de actividades onde se dan cita dende as formacións máis carismáticas e representativas das Pontes a agrupacións convidadas que deixaron o listón deste 2025 moi alto. Foron 6 xornadas que se inauguraron da man da danza cunha versión reducida do Festival de fin de curso Jotam a Cidade do Joker, protagonizado polo alumnado das Escolas de Danza Moderna, baixo a dirección de Natalia Fraga, Carmen Bo e Jaime Pablo Díaz. Xa a sesión do sábado tivo un nome propio, o do exdirector da Banda Cultural e Recreativa José Lodeiro Gesto, cunha nova edición do Festival de Bandas organizado pola Banda das Pontes, en o que tomaron parte as 3 formacións fundamentais na vida artística do director que o pasado ano nos deixaba. O concerto arrincaba coa actuación da Banda Isabel II de Touro, que foi dirixida por José Lodeiro a principios da década dos 2000 e que interpretou A Lenda de Maracaibo ou Lagartija, entre outras pezas. Papel fundamental na vida de José Lodeiro tamén ocupaba a Banda de Arca, na que puido estudar e formarse. Unha agrupación que non quixo faltar a este recoñecemento e cun repertorio no que mesturaron temas como a Muiñeira dos Pendellos con Lucho do Peto ou os Cabaleiros de Santiago.
Pola súa parte, a Banda de Música das Pontes, baixo a dirección de Daniel Novo Pena, deu vida a un repertorio no que non faltaron temas como Montserrat, Oregón ou Sons da Galicia. Como colofón toca a peza final, neste caso, o popular tema de Manolo Escobar, Madrecita María del Carmen, unha desas cancións tan queridas por José Lodeiro e que as tres formacións interpretaron como lembranza a súa figura. E tras o descanso do domingo, o luns chegaba a terceira edición do certame de acordeóns Vila das Pontes. Sobre o escenario das Noites do Carme, puidemos desfrutar dos avances dos pupilos da Escola Municipal que dirixe Jorge Vázquez, con temas como Aurora, A Capitana ou As Xotas de Vilar e As Neves.
Os convidados desta xornada chegaban dende Nerón. Foi o grupo Os do Xesteira, unha banda formada por os irmáns Anxo Roi Xesteira, o acordeón e bombardino respectivamente, e o seu pai Xaquín Xesteira, coa gaita, e que interpretaron pezas como O Carro, La Sirena, Sanfoniña de Ouro ou La Bella Lola. E da música do acordeón ao son das bandurrias e guitarras co segundo Festival de Ultramar das Noites do Carme. Unha cita encabezada pola rondalla Vila das Pontes e que con Xurxo Iglesias a batuta apostaba por un repertorio composto por Échame a mí la culpa, En mi viejo San Juan ou La Rumboia. Ademais da formación pontesa, o martes tamén desfrutamos do grupo de antigos turnos coruñeses Amizades, neste caso con clásicos do xénero como Santiago Boi, Granada ou Habemos de ir a Viana, e que o público presente se animou a acompañar con palmas e incluso facendo coros.
onde queira que vaya, cóbreme unha sombra espesa, cóbreme unha espesa nube, tal preñada de tormentas, tal desoidad preñada que a miña vida envenena. Levaime, levaime, airiño, como unha folliña seca, que seco tamén me puso a calentura que queima. Ai, si non me levais pronto, airiños da miña terra, si non me levais airiños, quizás xa non me coñeza. Levaime, levaime, airiños, levaime a donde me esperan, unha nai que por min chora, un pai que sin min alenta, un irmán por quien daría a sangre das miñas venas, e un amoriño a quen alma e vida lle prometera. Si pronto non me levais, ai, morrerei de tristeza. E o mércores retomaban ciclos as escolas municipais de música e baile galego. Así, entre as gaitas, tamborís e pandeiretas da formación que dirixe Román Romero, tamén se coaron nesta ocasión as coreografías das alumnas e alumnos de Zaira Regueira. A clausura destas Noites do Carme de 2025 chegaba da man dunha homenaxe en toda a regra á música tradicional galega de sempre, grazas a 3 agrupacións locais que levan os sons clásicos da terra aló por onde pisan. Falamos de Canabella, No Cómbaro e Os Trevillas. 3 exemplos de que a tradición de sempre resiste co paso das décadas e que a música en galego está nun gran estado de forma.
En resumo, 6 actuacións nas que volvía a quedar demostrado que As Pontes é terra de artistas en todos os estilos, xéneros e disciplinas. Tamén os máis novos foron protagonistas estes días cunha nova edición dos libros no Parque e de Parque Activo, por onde pasaron nos xardíns do Campo da Feira diferentes actuacións, dende música ata contos ou incluso monicreques. Parque Activo e os libros no parque volvían ser dous dos reclamos máis populares para a poboación máis nova destas festas. E que durante esta última semana, os xardíns do Campo da Feira serviron de escenario non só para desfrutar dos mellores contos e libros gracias á Biblioteca Municipal, senón tamén de múltiples actividades nas que houbo música de todo tipo, espectáculos circenses ou incluso monicreques. Así o luns abríase non só a caseta dos libros no parque, senón tamén a programación e coa mestura de música e diversión circense. A primeira da mando alumnado do conservatorio cun concerto infantil e a segunda co espectáculo Mere Clown, a personaxe ideada por David Merelas e que ofreceu nas Pontes un espectáculo no que as tarefas máis aburridas foron de súpeto do máis entretidas. ¡Arriba! ¿Y abajo? Vamos a caminar, a ver, caminamos. A ver cómo caminamos. Así. ¡Arriba! ¡Abajo, quietos! Xa o martes tocaba recibir a todo un clásico, Paco Nogueiras co seu son Animais. O artista compostelán volvía a lograr todo un éxito de público que desfrutou coas súas composicións dedicadas ao mundo animal e aos seus sons, baixo diferentes estilos. O corpo gris como ceo e ten os ollos da cordomel. O corpo gris como ceo e ten os ollos da cordomel. Mirada serena, orellas de punta, cabeza ben alta, faciana feliz, camiña elegante, erguendo os pezuños como se levasen postos botins, así, elegancia. Hornea con graza, regaña os dentes, parece talmente que escarcha a rir. E ben tranquilo, mais cando se enfada, solta un couce en gruño o nariz. E como fai? Fai así. O burro do tío Manuel, non hai coma el, non hai coma el. O burro do tío Manuel, non hai coma el, non hai coma el. O corpo gris como feo e ten os ollos da cordomel. O corpo gris como feo e ten os ollos da cordomel. O burro do tío Manuel, non hai coma el, non hai coma el. O burro do tío Manuel, non hai coma el, non hai coma el. O corpo gris como feo e ten os ollos da cordomel. O corpo gris como feo e ten os ollos da cordomel.
vista da xente e sentir o vento movendo a súa crina da lámpara aquí, forte e robusto, pode levar cargas pesadas como un bailarín. Bailarín, sí. Coñece os camiños, nunca se perde, ten boa memoria, el sabe seguir, xentil, eficiente, intelixente, o burro é ben listo, a bofe que sí. O mércores novamente chegaba a música dando o Conservatorio das Pontes, pero iso sí, cunha sesión especial para bebés. E xa para os máis maiores, tivemos a Brais das Hortas e os seus contos para cajar patatillas. Que cousa tiña! Ai, non! Perdón! Fallo meu. É que agora non era así. Agora había que preguntalo en italiano. Vos sabedes italiano? No. Sí, bueno, pois que non, é moi fácil. Para falar italiano hai que poñer a man así. Moi ben. Hai que baneala para diante, para atrás. E hai que dicir, ma que cosa era? Xa sabedes italiano? Perfecto. Sei Cádiz que era un pingüín na nevera que tiña calor xa por primavera que son botón a bella velliña. Como é? Chas, chascarras, chas, chascarras, chas, meteu no arco. La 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 E onte tocaba despedir por todo o alto parque activo. Neste caso, cos monifates que levan xa unha década percorrendo Galicia co seu carromato ateigado de instrumentos e títeres danzantes ao son da música tradicional e que onte aterraban nas Pontes para festexar estes 10 primeiros anos de vida. Parque Activo despedíase onte, pero o luns e o martes da vindeira semana teremos aínda actividades para os máis pequenos, porque neste ano o Departamento Municipal de Cultura incluiu 2 xornadas de parque infantil. 2 tardes nas que na Avenida da Coruña os máis novos poderán desfrutar de hinchables para todo tipo de idades, algúns deles acuáticos, festa da escuma e moitos xogos gratuitos dende as 4:30 da tarde. Outras actividades que non podía faltar no programa destas festas é a exposición fotopoética Unha foto, un poema, que celebra o seu aniversario número 11. A pasada semana podíamos desfrutar da presentación oficial desta colección de fotografías e composicións poéticas. Coa chegada das nosas festas, regresa tamén unha das actividades culturais máis clásicas, como é a mostra Unha foto, un poema, ideada por diferentes poetas locais e tamén afeccionados e profesionais do mundo da fotografía e que cumpre neste 2025 a súa edición número 11. Ata mediados de agosto, preto dunha vintena de lonas engalanarán o peche perimetral do Colexio de Santa María para desfrute de veciños e visitantes. Os versos de Santi del Moral, Silvia Pardo, Aníbal Ángel, Mari Carmen Freire, Suso López, Roberto Armida e Tere Molina dan vida e contexto ás imaxes captadas polos obxectivos de Javier Balseiro, Candela Prieto, Javier Álvarez, Luis Díaz Fáez, Sonia Sueiro, María José Calalén, Vanessa Cebreiro, Gonzalo Alonso, José Manuel Cazás, Marisol Souto e Degue Cereijo, que se basaron en paisaxes, imaxes da vida cotiá ou daqueles elementos que temos ao noso redor para dar vida a fermosas instantáneas tanto en cor como en branco e negro.
Unha foto en poema presentábase a pasada semana damando un recital que tivo como escenario a Casa do Peso, e no que puidemos escoitar coas súas propias voces os versos ideados polos autores e autoras de cada un dos textos que acompañan a cada instantánea. Hai palabras disgregadas entre os átomos do ar, rimas ocultas nas engurras da paisaxe, paxaros que improvisan con destreza contos chinos. Na memoria, gardaba na memoria a lembranza daquel día, no que amosaba o seu interior a nostalgia e a ledicia que o seu corazón sentía. A inquedanza pola espera, de estar xuntos para sempre co amor que os unía. Ese foi o grande e fermoso día. Un descanso eterno de cruces arrolado polos murmurios do vento e do mar. Un descanso eterno de cruces alumeado polo sol. Un descanso eterno de conto, un descanso eternamente ideal. Agora esta fermosa exposición estará á vista de veciños visitantes no pecho do Colexio de Santa María ata o vindeiro 10 de agosto, polo que será de visita totalmente gratuita. Outro clásico da programación das festas son a revista Sume e o novo caderno do Museo Etnográfico de Montecaxado. Coincidían a pasada semana na súa presentación, pero iso sí, as dúas con gran afluencia de público e dando conta da importancia do patrimonio cultural e tamén histórico da nosa vila. O patrimonio local estivo de dobre celebración o pasado venres. É que o Museo Etnográfico de Montecaxado e a Asociación de Estudos Históricos Sume escolleron a pasada semana para dar a coñecer os seus dous novos traballos de investigación local. Comezamos repaso na Fundación Museo Montecaxado, porque o seu carón, en plena praza da Igrexa, o seu presidente Xosé María López Ferro daba a coñecer o número 7 dos seus cadernos sobre o patrimonio inmaterial da localidade, coa migración, neste caso, como protagonista. Segundo apuntou o propio López Ferro, esta publicación pretende ser unha homenaxe a aquelas persoas que tiveron que deixar o seu país natal na busca dun futuro mellor para as súas familias, historias que aglutinan nesas 90 páxinas que integran este volume e que tamén son parte do día a día dos ponteses, porque tal como apuntou o autor, emblemas da vila como o Colexio de Santa María levantáronse cos cartos que chegaban dos emigrantes en Cuba. No caso dos emigrantes cubanos, que é onde me quero centrar, e se cadra no caderno así o fago, primeiro porque emigrou un número moi importante de ponteses e do resto da comarca no seu momento, e segundo, porque, ademais de mandar cartos á familia, fixeron algo que ningunha outra xente fixo. Primeiro, asociarse, creando a Sociedade de Instrucción de Naturales do Ayuntamiento de Puentes García Rodríguez. Sociedade que primeiro serviu para axudarse entre eles e que logo serviu para mandar cartos destinados a facer as escolas. Aí temos o Colexio de Santa María e das parroquias. Facer un panteón no cemiterio local e outro no cemiterio Cristóbal Colón na Habana para soterrar aos ponteses que morrían na diáspora e manter vivas tamén, mantiveron vivas as nosas tradicións, os nosos costumes alén do mar. Eles celebraban as festas que veñen agora, as festas do Carmen, tamén as celebraban. Alá, na Tropicana, creo que era, non? Ademais, dun cento de actividades máis. As Pontes débelle moito á emigración, a todas as emigracións, pero os habaneros moito máis, porque melloraron a nosa educación, facendo posible que a xente que a mediados do século emigrou, sobre todo a Europa, aos países europeos e outras rexións, fose mellor preparada que eles. Tamén o pasado venres vía a luz o último número da revista Estudos Históricos Sume que cumpría a súa edición 17. De feito, na Casa do Peso deuse conta dos diferentes artigos que inclúe este exemplar, con textos sobre a configuración municipal das Pontes durante o reinado de Felipe II ou os depósitos de auga do Poao das Veigas. A sema desta publicación inclúe un interesante artigo ideado por Marisol Souto en o que se fai homenaxe a aquelas mulleres esquecidas pero moi relevantes para o desenvolvemento económico das Pontes. Durante os anos de máxima actividade da mina Ceoberto e da central térmica, As Pontes viviu unha transformación industrial sin precedentes. Cambiou o territorio, cambiou a economía, cambiou a vida, pero tamén mudaron as persoas e mudamos nós. Moitas de nós viñamos dunha educación que nos preparaba para quedar na casa, para coidar, para estar en un segundo plano. Pero non todas quixemos quedar aí, porque tiñamos soños, porque necesitábamos traballar, porque queríamos independencia.
Así foi como nos incorporamos ao mundo laboral. Ás veces pola porta grande, outras polas rendixas, pero entramos e quedamos. Non éramos moitas na mina, a presencia feminina era minoritaria, sobre todo en determinadas áreas, pero había mulleres en oficinas, en recursos humanos, en delineación, en topografía, en secretarías de dirección. Había mulleres na limpeza, en comedores, en almacéns. Había mulleres preparando bocadillos, limpando botas, cambiando sabas, redactando informes, levando papéis aos notarios, facendo pedidos, atendendo os compañeiros, organizando cursos, imprimindo planos. Vedes que me vou dun lado ao outro. Ou servindo cafés que sempre levaban un sonriso e unha palabra amable. E tamén había mulleres fora da empresa principal, mulleres contratadas por empresas auxiliares que pasaban o día inteiro metidas nos vestuarios, nos baños, nos corredores, que limpaban o que outros ensuciaban sin recoñecemento e sen voz. Ou mulleres detrás das barras dos bares do Rego do Muiño, traballando de sol ao sol para dar de almorzar, de xantar e de cear a homes que chegaban esgotados dunha xornada de mina ou de central. Por iso, neste artigo, non quixen facer distincións, porque todas, formamos parte deste equipo humano feminino que fixo posible o que se fixo. Asemade, durante esta presentación tamén se fixo entrega dos premios aos traballos galardoados este ano co Premio UME de Estudos Históricos e que entregaba o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, xunto ao cadilo Elena Tenreiro. Neste caso, a Iago Isasi e David Pereira, como autores dos lindes parroquiais das Pontes, segundo o catastro de Ensenada en 1752, que se facía co primeiro premio, e a Cristina Souto, que recibiu o segundo premio deste certame. Como é habitual, esta nova publicación xa está á venda en todas as librerías da localidade. E toca xa debullar o que nos agarda para os vindeiros días con respecto ao calendario de actividades das festas do Carme. Comezamos cunha das partes máis importantes, como é ese calendario de celebracións litúrxicas que mañá vivirá unha das súas xornadas máis populares, esa procesión nocturna de baixada das imaxes da Virxe do Carme e de María Magdalena, que arrincará contra das 10 da noite dende a Praza do Carme. Un dos grandes atractivos da programación das nosas festas, a marxe da música e das actividades culturais, é o calendario de citas litúrxicas e que, sen dúbida algunha, mañá vivirá un dos seus días grandes. E que a imaxe da patroa conta xa coas súas melloras galas, está preparada para abandonar a súa capela e pernoctar como a todos os anos na igrexa parroquial. Unha imaxe que hoxe sumou unha nova mostra de devoción dos seus fideis, en especial daquelas veciñas e veciños coas que comparte nome, e que ategaron a carpa da Praza do Carme na tradicional Misa das Carmes que tivo lugar hai algo máis dunha hora xunto coa novena vespertina. Tras desta conmemoración tan especial, mañá ás 7:30 teremos a derradeira novena matinal e xa a noite, ás 8, teremos novena de tarde para sobre as 9:30 dar saída á procesión nocturna que vai contar coa música da Banda de Gaitas da Escola Municipal das Pontes e a Banda Cultural e Recreativa. Como xa é habitual na Praza do Hospital, agardará a agrupación coral As Pontes, que vai interpretar a Salve Mariñeira, trala que haberá un espectáculo piromusical en honra a Virxe. E o domingo, trala misa de 12, arrincará a procesión de subida da Virxe, que vai estar escoltada polas autoridades políticas e eclesiásticas e da man da música da Banda Cultural e Recreativa e do grupo tradicional Canabella. O desfile rematará na Praza do Carme, onde dende primeiras horas da mañá vai quedar instalada a alfombra floral da que este ano se encarga Laura de Cibreiro, autora do cartel anunciador das festas do Carme deste ano e cuyas labores de confección arrincarán na madrugada do sábado ou domingo. Os actos litúrxicos terán continuidade na xornada do luns, coa celebración da misa en honra a Santa María Magdalena na Capela do Carme dende as 12, actos que rematarán coa tradicional procesión pola Praza do Carme. E a última das celebracións relixiosas terá lugar o día 25 ás 12 do mediodía, porque a Capela do Carme vai acoller a misa en honra a Santiago Apóstolo. E, por suposto, a música, as verbenas, as actuacións de todo tipo non van faltar nesta fin de semana porque teremos verbenas, sesións vermú, actuacións da Banda Cultural e Recreativa e multitude de actividades con distintos xéneros aptos para todos os gustos. A música, sen dúbida algunha, é un dos grandes alicientes das festas en honra a Virxe do Carme. De feito, nestes momentos, hai xa veciños e veciñas desfrutando do grupo Tributo a Mecano Hija de la Luna na Rúa 8 de Marzo, co que se abriu a programación musical oficial das festas deste ano. Pero nestes días temos por diante multitude de citas musicais para todo tipo de gustos. De feito, hoxe ás 11:30 arrincan as verbenas na Praza do Carme da man das formacións Finisterre e Panorama City. Xa mañá sábado, dende media mañá, as gaitas e tamborís tomarán as principais rúas do casco urbano, co primeiro pasa as rúas das festas
festas dende as 11:30 cos grupos Axóuxere e Feroces da Galgueira. Por suposto, a Banda Cultural e Recreativa tamén terá varias actuacións nestes días. Así, tras participar nas Noites do Carme ou nas procesións de mañá á noite, tamén teñen unha cita, neste caso matinal, mañá ás 12, na Praza da América. E ás 2 da tarde, na Praza do Carme, arrincarán as populares sesións Vermú que vai estrear o grupo Anta. Neste mesmo escenario, pero dende as 11 da noite, teremos segunda verbena da fin de semana con Los Players e Los Satélites. A xenda musical do domingo arrincará coa música das formacións que acompañarán a Virxe no seu traxecto de regreso á Capela do Carme, pero non será a única cita musical da xornada, porque ás 2 teremos sesión Vermú co grupo Máster e dende as 10:30 da noite, verbena coa Gran París de Noia e a formación New York. O luns, festivo local inaugurarase cos pasarrúas de Nocómbaro e cos Trevillas dende as 11:30 e as 2 derradeira sesión Vermú destas festas co grupo La Vampa. Pola tarde, ás 6:30, chega todo un clásico, o Festival Folclórico Internacional co pasarrúas das 6 formacións de Galicia, Valladolid, Panamá, a India e Eslovaquia, que este ano se suman a esta cita internacional e que xa dende as 8 protagonizan o seu festival anual no Polideportivo da Fraga. E para pechar a xornada, toca desfrutar dos éxitos do verán coa cuarta e derradeira verbena das festas do Carme, que dende as 10:30 da noite van protagonizar as formacións Olympus e Origen. E sen tempo case para o descanso, a vindeira semana chega unha nova celebración, a Festa da Fraga, 2 xornadas ategadas de moita música de algarabía que repasamos na nosa seguinte información. Malia que nos queda por diante unha intensa fin de semana con luns de festa incluído, tamén toca ir xa planeando o que será a continuación das festas locais, porque o xoves e o venres da vindeira semana teremos nova edición das festas da Fraga na mítica Carballeira de Dona Rita. Novamente o Departamento Municipal de Cultura apostou por mesturar nestes 2 días de celebración música de todo tipo, dende a puramente tradicional a sons máis novidosos, pero con fondo artístico galego, en 2 días que se van a inaugurar cunha nova edición do Festival da Fraga. Así, o día 24, no escenario Pontes, vanse dar cita dende as 10:30 da noite as formacións Nimbus das Pontes, os composteláns Aliá, a Señora DJ e como gran atractivo a banda de Rapants, que presentarán directo o seu último traballo en La Máquina del Buen Rollo. E que o obxectivo é subir ao escenario da Fraga música galega feita por galegos, pero con estilos do máis diversos, dende os tradicionais á música electrónica ou pop rock. Xa o día 25 chega a festa por excelencia, a sesión Bermuda Fraga, na que novamente se vai contar co grupo Low Band, que se encargarán de poñer a banda sonora esta festa nacional coas súas particulares versións de éxitos de todos os tempos do pop rock nacional. Unha sesión Bermú que botará a andar a 1:30 da tarde. Xa ás 7 teremos os pasarrúas dos festicultores e ás 10 toca pechar festa cunha verbena que amenizará a Orquestra Los Españoles. Clásica esa Festa da Fraga e, por suposto, clásica tamén esa xornada de marcaxe das parcelas, onde nos vindeiros días se van a instalar os toldos e as cabanas de familias e colectivos de amigos para festexar precisamente a Festa da Fraga. Ademais do programa de actividades que nos agarda para os vindeiros días 24 e 25 da Banda Festa da Fraga, outra das tradicións que segue a ser do máis popular ano tras ano é a xornada dedicada á marcaxe das parcelas que acollerán as merendas dos romeiros e das romeiras. E que pasado venres, coas badaladas das 8 do serán, moitos eran os que se chegaron ata a Fraga de Dona Rita para seleccionar a parcela na que nuns días colocarán mesas, bancos e toldos coa fin de acoller a súa particular Festa da Fraga. Malia que os máis novos son os máis madrugadores, a hora de escoller sitio e iniciar labores de construcción da súa cabana, sempre hai rostros clásicos que non se perden esta xornada de marcaxe para poder reservar o seu sitio de toda a vida. De feito, xa tradición ver a cabana na Auga dos Camilos, o toldo da Peña Deportivista ou a grandes familias da vila entre os carballos da Fraga seleccionando o seu lugar no que o día 24 cearán baixo as estrelas ou o día 25 acollerá o seu xantar en honra ao Día de Galicia. Agora xa cos deberes feitos e cun bo lugar no que ubicar a súa cabana, toca cumprir con outros trámites xa básicos nestes festexos, como a compra da comida e da bebida ou a colocación de toldos, mesas e bancos nos que o venres da vindeira semana poderán desfrutar da Festa Nacional de Galicia na compañía dos que máis queremos. Pois sen máis, ata aquí chega o repaso informativo doxe. Como sempre, vémonos o vindeiro venres con máis actualidade, con máis información e, por suposto, cun amplo repaso das festas desta fin de semana. Dende aquí, dende o equipo de RTVM, como sempre, desexades que desfruten destes días de algarabía e de diversión e que nos vemos o venres.